Ben, agora vamos delimitar a zona para construir o seguinte invernadeiro. Isto podemos facer facilmente en MicroStation. Ben, o que nos interesa é a base do invernadeiro, a zona que vai ocupar. Entón ten un lado longo, que son 30,40 metros, e un lado curto, que son 7,35 metros. Entón podemos facer de diferentes maneiras. Facémoslo como as mesas, por exemplo. Collemos un rectángulo, clicamos aquí, temos o acuadrado en coordenadas rectangulares, dirixímonos hacia abaixo para meter o lado longo, que son 30,40. E dirixímonos hacia o lado X para meter 7,35, que é o lado curto. Clic e xa o temos feito. De novo vamos a situalo donde consideremos oportuno. Vamos a mover. Vámonos por exemplo, vamos a ver, vamos a utilizar así a esta altura. Ahora vamos a rotar, utilizando 3 puntos. Vamos a ver, clic, 1, 2, no, así no. Vamos a rotar usando 3 puntos, non de referencia. Cando hai varios elementos que coinciden nun punto, entón vamos a actuar sobre un deles, pois a veces non temos claro cal é. Bueno, o que é o que muda de cor. Este ponse de verde para violeta, non? Ben, se seleccionamos, pois neste caso xa o seleccionamos o que nos interesa, pero podía ser que o que nos interesase fose o de abaixo. Entón damoslle ao botón dereito, vemos que ese é o que muda de cor. Se lle volvemos a dar, o que muda de cor é o que fixemos ao principio, os límites da parcela, non? Co botón dereito seleccionamos o elemento que queremos modificar. Despois co botón esquerdo xa definimos os puntos para modificar ese elemento. Ben, entonces, ahora si movemos, vamos a mover os límites da parcela. O que queremos mover é isto, o superficie que ocupa o invernadeiro. Volvemos a darlle ao botón dereito, vemos que agora si estaría seleccionado. Damoslle clic co botón esquerdo para seleccionar o primeiro punto, clic co botón segundo, perdón, co botón esquerdo para seleccionar o segundo punto, non seleccionou. Repetimos. Clic co botón esquerdo. Primeiro punto. Segundo punto. E agora tomamos este como referencia. Moi ben. Limpiamos. E agora vamos a mover o invernadeiro hacia o centro. Simplemente movemos. Collemos aquí. E xa o teríamos na zona que queremos. Tal vez o que iramos un poquinho máis para aquí para que pase xa unha distancia suficiente entre as mesas e o invernadeiro para que pase un tractor, por exemplo. Ben, limpiamos. Vale. Entonces, aquí temos bastante información, non? Isto estarían dous planos diferentes. Un plano de actuacións, unha actuación de cortar a viña, de facer unha arqueta con as tuberías e demais. Este xa sería o plan dos elementos que construímos.